Bos días, son Jesús Requena e neste vídeo vamos a abordar o tema 9 de iniciación á investigación. É un tema sobre artigos de investigación biomédica. Os artigos de investigación biomédica son a principal ferramenta de diseminación e de presentación de resultados de investigación biomédica. Desgraciadamente a calidade do vídeo non vai a ser moi boa, pido disculpas, realmente a todos nos pillou o inicio do confinamento pois así de golpe e non teño eu na casa as ferramentas máis axeitadas. Por lo tanto, vou vos pedir que a través da aula virtual descarguedes o artigo, a copia do artigo que deixei, e así podedes ir vendo, a medida que eu vou referíndome a diferentes partes do artigo, pois o podedes ver no artigo orixinal. Ben, como decía, os artigos de investigación biomédica son a principal ferramenta na investigación e tradicionalmente se trataba de unha serie de artigos que se publicaban en revistas especializadas. Estas revistas pois aparecían pois unha vez por mes, ou unha vez por semana, ou unha vez trimestralmente, e eran revistas ou ben de biomedicina en xeral, como pode ser pois a revista New England Journal of Medicine ou Lancet, ou de unha rama concreta, como podía ser pois a cardioloxía, a investigación sobre diabetes, sobre neurociencias, etc. Estas revistas pois eran revistas reais, publicadas en papel, que se guardaban en bibliotecas, e cando había un número determinado de números, pois se encuadernaban e formaban un volume. Entón, este artigo ao que nos vamos a referir concretamente se publicou na revista JCI Insight. JCI ven de Journal of Clinical Investigation, e isto que tedes aquí sería a cita bibliográfica para poder saber todos como localizar ese artigo nunha biblioteca. Entón teríamos, en primeiro lugar, os autores. Aquí, como podedes ver, se resumiron en forma de Liu L, que sería o primeira autora, estaría aquí, Liu L.I. E tal ven do latín et ali, que decir e outros, é unha forma de resumir o resto dos autores e autoras. O título, Anti-Spike IgG causes severe acute lung injury by skewing macrophage responses during acute SARS-CoV infection. O nome da revista, que normalmente se abrevia, en vez de poñer Journal of Clinical Investigation, pois se pon JCI, o ano de publicación, o volume da revista e o número da revista. Este sería o número 4 do volume 4, e as páxinas onde aparece o artigo. Sería a páxina 123.158 ata a 79. Isto sería a cita clásica. Isto quere decir que realmente pois existen nestas páxinas deste número, deste volume, deste ano, desta revista, este artigo. Que pasa? Que actualmente, co cambio tecnolóxico, todas as revistas de investigación biomédica se publican tamén online, e polo tanto pois existe unha copia online deste artigo. E máis, hai algunhas revistas que xa nin siquera publican en papel, únicamente publican unha serie de números electrónicos online. E, polo tanto, pois a maioría ou todos os artigos de investigación biomédica teñen agora outra maneira
de ser referenciados, que é o DOI, que significa Digital Object Identifier, que é unha referencia electrónica, neste caso sería esta, de tal maneira que con esta referencia podemos ir virtualmente xa directamente ao artigo. Pero para escrever as referencias pois, nun traballo de investigación, nun TFM, por exemplo, nun TFG, pois tendes que continuar utilizando este formato clásico de referencias. Ben, como decía, a maneira de acceder ás revistas de investigación biomédica pois é a través da páxina PubMed, que é un recurso electrónico da Biblioteca Nacional de Medicina dos Institutos Nacionais da Saúde dos Estados Unidos, e pois ali podedes, mediante a utilización de palabras chave, pois acceder a todo tipo de áreas de coñecemento. Por exemplo, pois eu aquí escribín COVID-19 vaccine, vacina, e me apareceron pois 177 artigos. Está aquí todo o realmente importante que se publicou sobre ese tema. Se un artigo ou unha revista non aparecen aquí, pode ser o caso, pois pode ser pois a revista ourensana de medicina, pois probablemente non apareza aquí indexada. Eso é o que se denomina que unha revista, que un artigo estexan indexados. Pois, bueno, pode ser un artigo moi interesante, pero evidentemente pois non tanto como para que apareza aí. Entón, pois debedes utilizar esta ferramenta, debedes facervos acostumarvos a utilizala, e pois a partir de aí o que podedes facer é ver que se publicou nun tema concreto, por exemplo, neste caso, sobre as vacinas para este virus, e se entrades en cada un deses títulos, pois vos aparece un resumo. É moi importante acostumarse a ler moitos resumos, porque con eso podedes estar ao día sobre o que se publica dun determinado tema que vos interese, sobre todo pois, cando xa rematedes a carreira e xa esteades nunha especialidade, pois, por exemplo, alguén que sexa dermatólogo ou dermatóloga, pois, que lle interesa concretamente pois, os eczemas producidos por X, pois pode estar ao día dese tema e pode ir vendo todo o que se vai publicando, pode ir lendo os resumos, e só no caso de que un resumo lle pareza moi interesante, pois pode ir á revista, pode identificar a través da referencia bibliográfica o artigo en cuestión e descargar ese artigo e ler o artigo completo. Aquí concretamente pois vamos a ir xa ao artigo que o temos aquí. Esta sería a versión online, e o primeiro que nos encontramos pois é o título, e a continuación nos encontramos un listado dos autores e autoras. Concretamente este artigo pois foi escrito por Li Liu e unha serie de colaboradores e colaboradoras, e aquí temos a continuación as súas afiliacións, as institucións onde traballan, pois concretamente no Instituto sobre SIDA e o Departamento de Microbioloxía do Laboratorio Estatal de Enfermedades Infecciosas Emerxentes, na Facultade de Medicina da Universidade de Hong Kong. Esta sería a afiliación por este numeriño de aquí, numeriño 1, pero tamén Liu ten unha segunda afiliación, tamén traballa aparte nese laboratorio no numeriño 2, que sería pois o Instituto de Shenzhen, Laboratorio de Investigación, bla, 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 etc. Pois sería unha persoa que ten unha doble afiliación, como pode ser aquí, traballar na Facultade de Medicina e no CHUS, no Hospital Clínico.
Unha cuestión moi importante sobre os listados de autores é a orde no que están. O primeiro autor ou primeira autora é a persoa que fixo a parte máis importante deste traballo de investigación. E aquí podemos ver que Li Liu é esa persoa, e a continuación pues, teríamos a persoa que fixo máis a continuación. Esta outra persoa faría un poquinho menos, tende en conta que actualmente un traballo de investigación pois sempre se fai en equipo porque se utilizan moitas técnicas. Entón, pois aquí en este artigo vamos a ver, por exemplo, que se traballa con animais, pois pode ser que Jung Fan pois sexa un especialista en inocular animais. Tamén temos, pois, por exemplo, moito de microscopía confocal, pois pode ser que Qian Wei sexa quen fixo a maioría da microscopía confocal, pero en calquera caso quen levou a voz cantante foi Li Liu. E, por último, ao revés, os autores e autoras que están cara ao final son os líderes do grupo. Neste caso, pois, a persoa que está en último lugar, Jiwei Chen, sería o director ou directora dese grupo de investigación. E aquí, a continuación, pero empezando por detrás, pois sería probablemente pois, o líder de outro grupo de investigación que colaborou ou unha persoa que xoga tamén un papel importante neste grupo. Por tanto, os lugares máis importantes son os primeiros e os últimos. E a xente que queda polo medio, pois, con todo o mérito que se lles debe recoñecer, pois son persoas que fixeron de forma decrecente por aquí e decrecente por aquí, pois un poquinho menos. Ben, o resumo, como decía, moi importante, porque moita xente é o único que vai a ler do artículo. Por lo tanto, é moi importante que o resumo dun artigo estexa moi ben escrito, e nos ten que especificar nunha liña ou dúas liñas cal é o contexto, a continuación cal é o problema que se abordou no traballo. Neste caso pois, nos din que pois, hai unha serie de virus emerxentes como son o virus do SARS, o famoso virus da gripe aviar, ou o MERS, ou a gripe atípica, que causan en algúns casos unha situación de dano agudo pulmonar, acute lung injury, ALI, e iso o fan porque producen unha hipercitoquinemia e unha inflamación moi agresiva nos pulmóns. É dicir, se produce unha produción elevada de citoquinas, anormal, e iso dá lugar a unha inflamación moi agresiva, a través de mecanismos que non se coñecen completamente. Entón, en ese contexto, o que fixeron eles, evidentemente, pois é investigar esa cuestión, utilizando modelos basados en macacos aos que se lles infectou, neste caso, co virus do SARS. Lembrade que o virus actual é un coronavirus 19 ou tamén denominado CoV SARS-2, é dicir, sería un primo deste SARS-CoV. Ben, pois este artigo é sobre o SARS-CoV e concretamente o que fixeron foi investigar estes mecanismos de inflamación utilizando un modelo basado en macacos aos que se lles inmunizou con inmunoglobulinas específicas da proteína S, a proteína spike ou pincho do coronavirus. É esta proteína que lle dá ese aspecto de que o virus ten como unha coroa. E entón, o que observaron, e aquí xa nos está resumindo en que consistiu o traballo, pois que cando a estes animais se lles suministraron estas inmunoglobulinas, pois tuveron unha reacción paradoxal inflamatoria cando posteriormente foron infectados co virus e sufriron un dano pulmonar
con unha inflamación, con unha proliferación de macrófagos, e concretamente foron uns macrófagos moi concretos. Existen dous tipos de respostas que están mediadas por dous tipos de macrófagos: a resposta proinflamatoria, pero posteriormente hai unha resposta de resolución da inflamación. E a presenza de estas inmunoglobulinas específicas da proteína pincho, da proteína S, tuvo como consecuencia que se producise un sesgo a un fenotipo máis proinflamatorio e unha eliminación do fenotipo de resolución. Lembrade que a resposta inflamatoria pois ten varias fases. Nunha primeira fase se produce pois o que todos coñecedes como inflamación, pero posteriormente eso se ten que resolver cando xa a agresión externa, o trauma, a infección, o corte xa quedou resolto. A propia resposta inflamatoria tense que resolver. Se non se resolve a resposta inflamatoria, pois temos un problema. Entón, neste caso, o que os investigadores mostraron é que en presenza destas inmunoglobulinas específicas da proteína S, a resposta de resolución quedou eliminada e o que quedou foi a primeira fase, a resposta proinflamatoria. En fin, continúan explicando algúns dos detalles do traballo e finalmente pois chegan a unha conclusión que está na frase final. Os nosos achados pois revelan cal é o mecanismo responsable dese dano pulmonar mediado polo virus a través desta resposta mediada por anticorpos anormal, e ao mesmo tempo pois definen unha posible diana terapéutica para o tratamento dese dano pulmonar no SARS-CoV. Todo isto eu entendo que é de gran relevancia tamén para o COVID-19, que é un primo, unha especie de primo de zumosol do CoV-SARS. Por lo tanto, a maioría das conclusións que teñamos para un poden ser de utilidade para o segundo. E, de feito, estamos vendo que no caso do COVID-19 pois tamén hai algúns pacientes que sufren esta resposta paradoxal, e son pois eses pacientes que vemos que sendo novos, que non tendo ningunha comorbilidade previa, pois acaban tendo un curso moi negativo e moitos deles pois acaban falecendo. Ben, por lo tanto, unha vez que lemos o resumo, pois na maioría dos artigos de investigación biomédica o que temos a continuación é pois unha serie de bloques que forman a estructura do artigo, e o primeiro deses bloques é a introducción. E aquí pois nos van a dar o contexto da investigación, comezando polo máis amplo. Aquí comezan falando de todos estes coronavirus, que é o que causan, cales son as enfermedades que causan, que cursos clínicos, perdón, que sabemos, que ignoramos. É dicir, poñen a investigación en contexto. Unha boa introducción nos debe dar suficiente información para entender o artigo, pero non debe ser un tocho, non debe ser excesivamente prolixa. E tamén unha boa introducción ten que plantexar cales son os obxectivos do traballo. En moitos casos, no final da introducción, incluso se adiantan as conclusións principais da investigación, pero non ten por que ser así. A continuación da introducción, podemos ter xa ou ben os resultados da investigación, ou podemos ter unha sección de materiais e métodos. En algunhas revistas aparece primeiro
a sección de materiais e métodos, e noutras pois aparece primeiro a sección de resultados. Concretamente aquí nesta revista van directamente aos resultados. E a sección de resultados ten unha serie de subseccións e en cada unha destas subseccións se nos describe un experimento. Entón, aquí en este artigo temos varios experimentos. Nós vamos a fixarnos únicamente no primeiro dos experimentos, porque aquí do que se trata non é de discutir este artigo concreto, sino de utilizar este artigo como un exemplo para ver como son os artigos de investigación biomédica. Entón, en este primeiro experimento, podemos ver aquí o título descriptivo. Concretamente o que nos están dicindo é que en macacos chinos infectados co V-SARS se produce un dano pulmonar agudo como consecuencia de ter sido inmunizados previamente con unha vacina que dá lugar a anticorpos específicos da proteína S. E entón aquí pois, nos describen ese experimento. Pois colleron unha serie de macacos rhesus, a un grupo foi inmunizado con unha vacina específica da proteína S, da proteína pincho, e a outro grupo pois se lle suministrou unha vacina similar, pero de efecto nulo. Sería o grupo control. E posteriormente a todos se lles pinchou, foron infectados con unha serie de unidades do virus. Tamén se estudaron macacos aos que non se lles fixo nada como controles. Entón, posteriormente, pois, eses macacos foron sacrificados e se estudou que foi o que aconteceu nos seus pulmóns. Aquí nos dicen que en todos os casos, cando se lles pinchou o virus, pois todos os macacos tuveron febre. Aquí nos dice que tuveron unha febre entre 38,6 e 39,2 grados. Todos desenvolveron anticorpos frente ao virus. En todos eles apareceu virus, que puido ser detectado, virus nos pulmóns, que puido ser detectado mediante a técnica de PCR. E, sin embargo, cando se fixo un exame histolóxico dos pulmóns de todos eses macacos, pois aquí é onde se detectou que os macacos que foran previamente inmunizados con esta vacina que dá lugar á aparición de inmunoglobulinas frente á proteína S, pois mostraron un dano superior. Ese dano foi avaliado mediante unha serie de marcas. Pois unha cruz sería un dano mínimo e 5 cruces sería o máximo dano, e entón pois unha históloga pois foron avaliando cada unha desas lesións e pois despois se compararon os dous grupos e claramente, como se pode ver na correspondente figura que vamos a ver nun momento, todo isto xa nos lo está explicando, pero podemos ir á figura 1, onde todo isto se pode ver
de forma gráfica. Entón vamos a ir a figura 1. Ben, entón aquí na figura 1 temos diferentes apartados. Entón, no primeiro apartado da figura, pois vemos este gráfico co diseño experimental. Temos unha serie de macacos, e aquí no tempo cero se lle suministra a vacina, sería esta flecha azul, ou digamos, o preparado control, que non fai nada. Se lles deu un refresco da vacina a semana número 4, na semana 8 a todos se lles pincha o virus, non se lles pincha, foi intranasal, e posteriormente se espera unha semana, e a partir de unha semana, en diferentes tempos, se sacrifican os monos e se procesa o tecido pulmonar. Entón, aquí o que podemos ver no panel letra B, pois sería os anticorpos que aparecen no soro. No caso dos que foron vacinados, pois se produce inmediatamente unha resposta inmunitaria con aparición deses anticorpos, e en cambio nos negros, os que non foron vacinados, pois esa resposta se produce cando posteriormente se lles pon en contacto co virus. E a resposta é máis ou menos igual en todos os casos, un pouco superior nos que xa foron inmunizados antes. Entón, o máis importante é que cando, vamos a saltarnos cando se, perdón, non é coronavirus, cando se compara a lesión pulmonar, pois podemos ver que isto sería o grao de lesión desde 0 a 5, e podemos ver como aos 7 días pois había moita máis lesión. Había, por exemplo, 2 animais que tiñan un grao 4, 2 que foron vacinados, e outros 2 que tiñan un grao 2, mentres que os que non foron vacinados, pois só había un que tiña un nivel 2, ningún tiña un nivel 4, e había 3 que tiñan un nivel 1. A 35 días, pois aquí xa había un animal que tiña un nivel 5, 2 con un nivel 4, e nos non vacinados, pois había un que tiña un nivel 4, 2 con un nivel 1, etc. Sería moi importante aquí, e aquí xa tendes que comezar a facer unha cousa que é moi importante, e é ler os artigos de unha forma crítica, non porque unha cousa estexa publicada pois xa é palabra de Deus. E aquí, pois, por exemplo, cabería preguntarse, ben, os operadores que avaliaron esas lesións fixérono de forma cega, é dicir, non sabían, se lles deron unha serie de preparacións sin que eles souberan se correspondían a animais vacinados ou non vacinados para que non houvese sesgo. Pois iso é moi importante e o temos que mirar nos materiais e métodos, porque eso podería determinar un sesgo nos resultados. Outra cuestión, como é a estatística dos resultados, e todo eso o podemos ver no P de figura. Este é o P de figura, onde se nos explica o que estamos vendo na figura. Un bo P de figura ten que estar escrito de tal maneira que un poida entender a figura sin necesidade de ir ao texto principal. Os P's de figura teñen un título descriptivo e despois pois unha serie de descripcións de cada un dos apartados. Entón, neste caso, tamén teñen unha información sobre o número de experimentos, o número de suxeitos, o número de animais. Neste caso, pois aquí podemos ver como, pois para a figura, estábamos na figura, estábamos no apartado E, pois aquí podemos ver, bueno, aquí xa podemos ver porque son 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, pero
En outros casos, pois, podría ser que no diagrama de barras pois, non superamos o número, pero sí que nos lo din aquí, nos din que é un número de 8 para cada experimento. E tamén nos indican que clase de test estatístico foi utilizado, neste caso sería a TD-Student de dúas colas non emparellado e a significación estadística menor de 0.05. Por lo tanto, ben, é un nivel de significación correcto, pero un poquinho escaso, e tamén é moi importante ver si as diferenzas e os resultados son realmente significativos, non desde o punto de vista estatístico, sino desde un punto de vista biolóxico. Pois, por exemplo, aquí vemos que claramente a diferenza de dano pois, é moi significativa, é dicir, prácticamente estes teñen casi como o doble de dano con respecto aos controis. En moitos experimentos pois, podemos ver que hai un efecto significativo, pero que é realmente moi pequeniño, moi pequeniño. Se fose, por exemplo, de un 10%, pois diríamos, sí, será significativo, pero estatísticamente, pero a quen lle importa? Aquí non, aquí estamos vendo algo que realmente ten un efecto importante. E iso pois, tamén é moi importante que o saibades valorar. Ben, aquí temos neste outro panel pois imaxes gráficas, pois isto sería un exemplo de un animal control, a súa histopatoloxía ou histoloxía pulmonar. Podes ver os alvéolos pulmonares que están perfectamente ben, mentres que en animais tratados con esa vacina pois vemos que os alvéolos son máis pequenos, vemos a inflamación que está ocupando o espazo dos alvéolos e ao mesmo tempo pois vemos depósitos de material inflamatorio. Por lo tanto, pois este sería un pulmón que non está funcionando ben. Tería que ter este aspecto. Ben, en resumo, por cada experimento que se nos describe no apartado de resultados, pois probablemente haxa unha figura ou varias figuras e temos que ir lendo a parte narrativa, descriptiva e ao mesmo tempo pois ir cotexando, ir mirando a figura e ir mirando a figura desta maneira crítica, prestando atención á significación estatística, ao número, a se había controis ou non había controis, a se fixo de forma cega ou non se fixo de forma cega, etc. E isto pois se vai a repetir para un número determinado de experimentos, cada un, pois aquí, por exemplo, en este experimento, pois se nos di que as inmunoglobulinas específicas